Boas noites, creo que agora sí que me escoitades. Vedes que temos un pouco o set un pouquiño cambiado. Moi boas noites, a Moura Bella, moi boas noites, tais. Moi boas noites aos que non vos manifestades, pero estades por aí. Bueno, hoxe non se ve moi ben porque a cámara que utilice a do móvil parece ser que non ten moita resolución, non sei que tal o estades a ver, espero que escoitedes ben. Cambiei un pouquiño a maneira de facer a bibliomancia, bueno, gustaríame que poiderades, non? Así que esta é unha innovación artesanigo e é posible que faga outra innovación. Un momento. Aquí. Que agora non vai haber problemas de son, porque me estaba a escoitar dobrada. Tamén vedes que teño aí dúas candeas. Un segundo. Vale, perdón, é que ao estar conectado ao móvil, pois escoita tamén no móvil, e antes quiteillo, pero volve a estar posto. Non o escoitades, non? Decídeme algo polo chat, porfa, para que poida arreglar o problema. Vale, bueno, mentras non vos molesta vos moito, podemos seguir así. Teño un micro lonxe, así que... Dúas candeas, entramos xa en materia. Hoxe imos a facer bibliomancia para 2025. É dicir, imos intentar facer unha lectura das enerxías ou de como se vai a presentar o ano a través dos libros que míticamente utilizamos nos directos de bibliomancia, é dicir, o Dicionario de Lingua Galega, a Biblia na Carcolunga e a Ilíada. Pero antes diso, deixademe acender as candeas, porque é posible que cara ao final do directo un pouco de ceromancia, pero non sei se sairá, vale? Imos intentarlo. Entonces, vou acender as candeas, porque sempre é bon ter unha luceciña, pero tamén para que vayan queimar. Tamén pasar un pouco os eventos astrolóxicos que temos acontecendo no ceo e que van a acontecer en 2025. Eu non sei nada de astroloxía, así que estiven por aí
informándome. A Moura Bella deume unha moi boa fonte, ademais, teño que agradecer. Agora mesmo estamos estivemos en lúa chea, agora xa vamos cara minguante. A porción de lúa visible agora mesmo é dun 98,47%, así que poderíamos considerala chea. En deberíamos dicir xemelgos, pero a verdade é que a min non me sae, a min sae dicir xéminis. E é posible que nestes días sentirades unha efusión moi grande, un optimismo moi grande ou un pesimismo moi grande. É froito da lúa chea, pasa Mercurio, que deixa de estar retrógrado, pero sigue na súa zona de sombra, así que dificulta aínda a comunicación, sempre afecta a comunicación, aos negocios, a todas estas cousas, e por exemplo, a saber neste directo. Entón, vamos a estar en menguante e en fin de ano, día de non sei o día exacto nin a hora, pero será en lúa nova. É unha esa introspección e retrospección que facemos ir todo aquilo que queiramos que é igual que a lúa. Así, máis ou menos, sería como se lería en astroloxía. Tampouco me tomedes aquí como se eu fora unha biblia. Outra cousa interesante do ano 2025, como a Moura Bella tamén explicou moi ben, é que é un ano que numerolóxicamente vennos a indicar un fin de ciclo, pero tamén, é dicir, de consecución daquelas metas polas que levamos traballado, cousas que necesitan pecharse xa, tamén falemos de, non sei, problemas, cousas que necesitan unha resolución, como xurídicas, administrativas, iso que fomos deixando postergado, ou que levamos arrastrando estes anos, se pechen por si sós ou de pechalas nós. Hai que ter isto sempre. Ven no tarot, vale, o arcano do ermitaño. Sabedes que o ermitaño para min é unha carta moi bonita e moi interesante. A verdade é que lle teño cariño, porque cando merquei o meu primeiro tarot, esta carta saíame moitísimo. Entón, eu sempre fago chistes sobre o uraño que é o ermitaño, porque obviamente o nome indica, non? Vive un pouco apartado, pero non tan apartado, e na man leva unha lanterna, é dicir, que tamén pode ser un guía que nos ilumina o camiño. É dicir, é o ano dos sabios, dos expertos, dos mestres, dos anciáns, dos científicos, dos humanistas, daqueles que teñen algo que aportar e que ensinar á sociedade. É o momento de escoitalos, é o momento no que eles tamén poden brillar bastante, así, nun sentido pragmático. Bueno, eu sempre fago chistes co do ermitaño, porque identificarse con esta carta tamén sería un pouco egocéntricamente decir que ti eres a sabia que leva a lanterna. E a verdade é que eu iso non o son, así que sempre fago chiste polo lado contrario. Pero bueno, hai esas maneiras de interpretalo que podemos telo tamén presente á hora de querer traballar coa idea do 9 e do ermitaño ao longo do ano. Invita a introspección e a análise. Astroloxía como en tarot, isto de parar un pouco, mirar e reflexionar. E invita tamén, por suposto, a compartir coñecemento persoal, sempre dende a humildade do mestre e do sabio. Caeume o internet do móvil.
Mercurio ainda facendo das súas. En canto ao zodíaco chino, que normalmente tamén adoitamos miralo, aínda que non vivimos dentro dese contexto cultural, sempre nos fai moita gracia isto dos animaliños, vai a ser o ano da serpe de madeira. Serpe da madeira, aspecto yin. A serpe, pois que dicir da serpe, non? En todas as culturas é un animal tanto temido como venerado, na monosa tanto temido como venerado tamén, porque por un lado témola como incitadora do pecado original, pero por outro lado témola como emblema da medicina. Tampouco vou a extenderme aquí sobre a simboloxía da serpe, pero ela, como animal que entra na terra, tamén coñece os segredos do inframundo. E esta idea da serpe de madeira, do elemento madeira, invítanos a pensar tamén nun tempo de crecemento lento, estable e enraizado. De novo, reflexivo e calmado, pero de crecemento firme. E, bueno, en canto isto, se vos estades a preguntar que isto do elemento madeira, é que no Wuxing, na alquimia chinesa, os elementos son 5. Ahora vou meter a pata seguramente. Auga, lume, madeira, metal e cal é o que me falta? Digo ahora. Auga, madeira, lume, terra, metal. Eses son os 5 elementos. E no zodíaco chino, pois temos as 5 serpes, non? Agora tócalle a serpe do elemento madeira. Ata aí, porque eu tampouco son experta no zodíaco chino, non vos podo dicir. Auga. Como se me pode esquecer algo tan elemental, pero bueno, sempre que recito os do Wuxing, sempre me falta algún. Oxe, tocoulle a auga. Podemos entendelo tamén como algo significativo. Tamén pasan outras cousas, é que teño unha libreta onde apuntei todas as cousas, pero eu non comecei por esta páxina, eu comecei pola última páxina, porque se me esquecera, se me apuntaron a lúa. Apuntei na última páxina e agora fixen todo cara atrás. Bueno, en canto a máis eventos astrolóxicos, corresponderá 2025 o ano planetario de Xúpiter. Agora mesmo estamos no ano planetario de Saturno. Non cambiamos ata o ano de Xúpiter ata marzo. Por qué? Porque se considera que o inicio do ano astrolóxico se dá no equinoccio de primavera. A partir, cando o Sol entra en Aries, a parte do punto vernal, de todo o rollo do equinoccio. O ano astrolóxico comeza en Aries. Polo tanto, seguimos no ano de Saturno ata marzo. Iso significa que as cousas poden estar paradas ata ese momento e despois entra Xúpiter, que é un dos planetas máis optimistas, propicios dos 7 planetas. Tamén é un planeta impulsivo. Sei que non hai que identificar exactamente planetas astrolóxicos con deuses gregos, aunque leven o seu nome, pero aquí podemos axudar un pouquiño da simboloxía de Zeus, porque primeiro lanza o raio e pensa despois, digámoslo así, non? Entonces, pode ser un momento de toma de decisións rápidas, ao mellor non coa reflexión requerida, pero lembremos que é o ano do ermitaño, non? Hai que pararse e reflexionar, non deixarnos embriagar totalmente por Xúpiter, pero pode ser un ano moi propicio, sobre todo para a economía familiar.
os negocios familiares e todo aquilo que teña que ver con crear coas mans tamén pode ser moi propiciado por este Xúpiter. E, por suposto, como non falar do noso querido e pequerrecho Plutón, que agora sí xa pasou a Acuario e levamos astrólogos todo este ano e o anterior dando por saco co dichoso Plutón en Acuario. Porque ata dende 2008 levaba en Capricornio e non houbo un Plutón en Acuario dende hai 200 e pico anos. E máis ou menos a última vez que Plutón estivo en Acuario, pois deuse a independencia de Estados Unidos, a Revolución Francesa, as posteriores revolucións que siguen sendo resposta da primeira, e foi todo como o establecemento dun novo orde mundial, así que ao longo deste ano ides a ver que a maioría das persoas van a estar a maioría das persoas que falan e tratan o tema da astroloxía van a centrarse moitísimo, eu creo, no estado actual da xeopolítica, porque están esperando que se produza ese cambio, esa torsión que nos leve a un novo orde mundial máis en consonancia coa era de Acuario, non? A unha humanidade máis espiritual, máis conectada coa Terra e todo este rollo así, New Age, que nos soa a todos. Con todo isto, a pesar de eu non saber moito da astroloxía, pois xa levo 21 minutos falando e aquí o que interesa é a bibliomancia. Así que deixademe poñer un momentiño de novo enganchar para que vexades os libros. A ver, tiro as notas por aquí. Bueno, pois hoxe vai ser que non quere, eu que quería, viña toda contenta con esta innovación e non me sale. Vou deixar a innovación e vamos pasar directamente á bibliomancia como Deus manda. E xa está. Eu intentei, non puxen a miña vontade, pero... E sigo falando por aquí só un momento. Vale, xa está. Para a próxima sairá mellor. Iso espero. Sigo falando só no meu móvil un momento. Sí, ya.
sabes que máis para en fin, diccionario de lingua galega, vale. Imos a concentrarnos un momentiño porque me desconcentrei. Deixademe escoitar a musiquiña. E imos alá. Ai, que palabra máis bonita! Reconversión. Reconversión e reconvir. Bueno, reconversión. Conxunto dos cambios que se fan nunha empresa ou industria para facela máis moderna e que produza máis. É bonita a reconversión, Bueno, a ver, isto invítanos, por suposto, a revisar por donde vimos e probablemente cambiar de camiño, facer un xiro. Non sei se brusco ou lento, pero temos que repensar as metas que nos puxemos, os negocios que queremos facer, as obras que queiramos facer na casa, repensar e reconvertir. Igual, se este ano se nos atrancou algo e deixamos abandonado, igual tamén é momento de collelo de novo e repensalo. Decirnos, vale, non fallei, non foi culpa miña, non pasou nada, é que non iba polo camiño que tiña que ser. Podemos buscarlle outra forma. Podemos mirar de buscar outra saída, de atopar o camiño por donde non o veamos. Que máis podemos decir? Reconversión. Conxunto de cambios que se fan nunha empresa ou industria para facela máis moderna e que produza máis. Non estou exactamente de acordo con esta definición do diccionario. Porque reconversión, por exemplo, as cuencas mineras, non? Unha vez que se pechan as minas hai que reconvertir a economía e non significa iso que necesariamente teña que ser hiper máis moderna, non? Pode ser que se adique a outro sector. Pode ser que estivemos mirando aquí todo o tempo e teñamos que mirar para ali. Entón, sí, parece unha palabra ben bonitiña. Vou apuntar que despois subo ao blog. Bueno, non vos lo vou prometer porque creo que moito máis non podemos dicir desta palabra, non? Reconversión. Que nos sairá na Biblia? Vimos a Biblia. Bueno, o cantar dos cantares, outra vez. Cantar dos cantares, capítulo 7, versículo 14. Xa dan o seu aroma as mandrágoras e ás nosas portas están os froitos exquisitos, os novos e os añecos que gardo, amado mío, para ti. Amado meu, para ti. Un versículo tamén bastante positivo. Xa dan aromas mandrágoras, as nosas portas están os froitos exquisitos, os novos e os añejos que gardei para ti. É dicir que o froito que estábamos agardando está aí ás portas e non só é froito novo,
das cousas novas que fagamos, senón tamén os añejos, é dicir, os que temos guardados, os que estaban aí en repouso, e os que ao mellor temos que reconvertir para que den o seu froito, que están aí querendo agromar. Entón, todo este traballo que fixemos en 2024, o que se pensamos que nos saiu mal, negocios que non foron adiante, relacións que non foron adiante, traballos artísticos que non foron adiante, que están aí como en repouso, o mellor, están pedindo esa reconversión. E ademais, pode ser tamén que traballando neles veñan novas cousas, ou que traballando nas novas cousas reconvertamos as antigas. Parece moi bonita esta frase. Non sei, deixarme apuntar. Bueno, habería que ver, por certo, a que mandrágora se refire aquí. Haberá algún estudio sobre iso? Non o sei, pero saberémolo próximamente. Versículo 14. Porque claro, aquí traduciron mandrágora, pero vai ti saber como estará traducido pois, nas outras Biblias. E que será o que estaba escrito en hebreo. Bueno, pois creo que non fai falta moito darlle voltas a isto. Imos agora a Ilíada. Estaba eu onte pensando, usarei a Ilíada ou sacarei uns dados e usaremos a Divina Comedia como nos ten pedido tais ou tal, pero atopei un artigo no que había unha persoa que dicía que se sabe de persoas que utilizaban tamén a Odisea e a Eneida e tal, e a Ilíada, e digo, bueno, pues entonces tampouco son tan rara eu usar a Ilíada. Que o normal sería utilizar os versos de Virgilio. Imos coa Ilíada. Canto 20, Rapsodia 20. Aquiles. Bueno, era, máis ben. Oi, mira, non a deusa que no que non sabe. O meu dedo caeu xusto debaixo da palabra Aquiles, que conste. Para que Aquiles non padeza. Pero podemos ler toda a intervención de Hera, non? Non vos parece que sería máis axeitada? Considerade na vosa mente Posidón e Atenea como isto vai acabar. Pois Eneas, armado de relucinte bronce, encamínase en dereito a Pelión por excitación de Febo Apolo. Ea, fagámoslle retroceder ou algúno de nosotros se poña xunto a Aquiles, que lle infunda valor e non deixe que o seu ánimo desfalezca, para que coñeza que lle queren que o queren os inmortais máis poderosos e que son débiles os deuses que no combate na pelexa protexen os teucros, é dicir, os de Ilión. Todos deixamos o Olimpo para intervir nesta batalla, para que Aquiles non padeza hoxe ningún dano de parte dos teucros. E logo sufrirá o que a parca dispoña, fiando o boliño cando a súa nai lle deu a luz. Se Aquiles non se entera pola voz dos deuses, sentirá temor cando no combate lle saia ao encontro algunha divinidade,
pois os deuses, en deixándose ver, son terribles. É dicir, Hera, esposa de Zeus, señora dos ceos, que sempre temos a Hera por unha esposa celosa, pouco cariñosa e sempre enfadada. Está aquí a ordenarlle a Posidón e a Atenea que interveña para poñerse de lado de Aquiles, que él sobreviva á batalla, para que logo decida a Parca. O sea, eu creo que aquí un apoio totalmente de Hera. Hera, a verdade é que é unha deusa coa que teño unha tarefa pendente, porque sempre me digo teño que investigar un pouquinho máis a Hera. E agora vai a ser o momento, sobre todo porque estiven tamén, bueno, xa sabedes, con Gea e todo así, pois nalgún momento lle tiña que tocar a Hera, señora do matrimonio, do fogar, de novo. Da muller madura e casada, que goberna as finanzas do fogar, que goberna o fogar. Hera non é só esa idea de deusa celosa e terrible que sempre anda castigando ás amantes de Zeus. Hera é moito máis. Temos que aprender, hai que aprender a ver o seu outro aspecto de divinidade protectora da muller xa adulta tamén. E guía e razón dos ceos. E é moito máis amorosa na que retractamos hoxe en día na cultura contemporánea. Entonces, pareceme ben, non? Que teríamos que identificar, eu creo que con Aquiles, xa que o meu dedo caeu xusto na frase para que Aquiles non padeza. Entonces, bueno, estamos guiados e protegidos para non padecer pola mesmísima Hera. Así que, como dixen antes, creo tamén, ao falar de que é o ano de Xúpiter, e que as finanzas, a casa, a economía caseira pode ter, non digamos que se incremente, pero que vai a estar ben, non bonanza, pero podemos ser optimistas, non? Pois con Hera do noso lado, moito mellor, non vos parece? Vos como interpretaríades esta pasaxe? Mentras, vou apuntando. Vedes como teño a cabeza? Porque xa me vistedes no directo deixar esta libreta varias veces na mesa e a vez seguinte sempre ando buscando por ela. A ver, Ilíada, canto 20. Vou aproveitar e facerme un pouco de autopublicidade. No meu blog tedes un artiguiño pequeno sobre a descripción que no Romance da Rosa se atopa dunha das 3 parcas de Atropos. Digo porque aquí aparece a parca e aparece ese fío de liño que representa a vida dos seres humanos, non? Os deuses non poden facer nada contra a parca. Esta, ademais, é unha pasaxe un pouco contradictoria, porque se a parca designa que o fío de vida de Aquiles debe ser cortado nese instante, os deuses non poderían facer moito, a verdade. Pero bueno. E tais, andamos todos igual, me parece, por unha cousa ou outra, así. Boas noites, Teobaldo, non galegos, o sea, de España, pero falamos galego, que é irmán do portugués.
Bueno, de momento temos unha lectura bastante optimista. Creo que é o momento de sacar a carta de Quan Yin, non? Ai, non, que tiño o Lenormand. Sacamos 2 cartas do Lenormand. Que vos parece? Dame igual o que vos parece. Eu vou sacar, e despois sacamos o de Quan Yin, e despois... Por que non teño máis oráculos, se non seguíamos? Bueno, teño a peneira, pero non son eu amiga da peneira, non conseguín eu moito con el. Sí, galego é diferente do español. Bueno, vedes é que estou positiva e todo sale positivo. Ao final, son eu quen influencio estas cartas. Non pode dicir eso, que senón non vendo ben os directos de bibliomancia. Bueno, o que me saiu é os lirios, a 30, a carta 30, e o trevo, que é o 2. Son cartas, en xeral, bastante positivas. Os lirios normalmente poderían traernos tamén algunha noticia, noticias esperanzadoras e boas. E o trébol, pois tamén, de prosperidade, de verdor, do que agroma, do campo en plenitude. Deixademe apuntar. Porque 30 e 2, sei que tais vai decir, suma 5. O trébol normalmente tamén se pode referir á economía e noticias boas. Como isto é por o ano que ven, non vos vou a dicir que xoguedes a loto. Que me di por aquí, Tais? Eu vou solicitar unha carta de Quan Yin polo que xa sabes. Vale, saco agora unha de Quan Yin para pechar a lectura e despois saco unha a ti, vale? Teobaldo, non che vou a contestar para non despistarme na lectura, pero xa che contesta por aí, Tais. Bueno, están rebeldes as cartas hoxe. Autonomía. Son a fonte da verdade, son a fonte da verdadeira autonomía que nutre e crea. A túa devoción cara a min protexe de expresións de poder inferiores que deshonrarían a túa alma. Alimenta e protexo o teu ser auténtico. Ben. Vou a sacar a carta para Tais, se alguén quere unha cartiña que o diga, ou unhas cartiñas do Lenormand, que aínda que agora imos a intentar hacer o mancia.
Non hai? A ti saíuche isto, o desexo do corazón. A manifestación do desexo do corazón contén as sementes do cumplimento de moitos seres. Pregunta e axudareiche a alcanzar o destino dunha maneira que beneficie a todos. Enfócate. Aquí, o desexo do corazón para tais. E agora imos a intentar a ceromancia en directo, porque vos prometo que eu non probei na casa. A ceromancia é un método bastante antigo, hai registros del por toda Europa, en Galicia tamén o temos. Sei que aquí utilizábase sobre todo pois se alguén tiña mal de ollo para detectar quen lle estaba a provocar ese mal de ollo, se desaparecía algo que non roubara ou donde estaba acochado. Xa sabedes que a manxa popular ten moitísimas tradicións para atopar cousas perdidas. Bueno, sen máis, teño por aquí unha auga ben fría, porque a ceromancia consiste en derreter cera e vertela nunha cunca de auga. E da forma que saia, podemos predecir algo, non? Por exemplo, cando, como acabo de explicar, cando alguén sospeitaba que lle estaban a facer mal de ollo, pois a forma da cera revelaba o rostro ou a forma da persoa que lle estaba a causar ese mal. Por exemplo, en Alemania, en fin de ano é moi típico en San Silvestre facer isto, pero con plomo. Agora utilizan zinc, sería a molibdomancia. En Rumanía, como contou a Moura Bella, ver quen nacera a través dun ollo de chave. Eu tiña unha chave antiga con ollo, pero non sei que foi dela. Que ademais pechaba aquí un alpendre, non sei, terá a meu pai por aí escondida, vai ti saber. Entón, non sei se conseguirei derreterme a cera. Como curiosidade digos, estas veliñas, estas velas de té de parafina non serven, porque a parafina non pesa moito e cando a tiras en auga, pois simplemente fai un círculo de cera e non fai forma ningunha. Roubo unha pelusa. Pelusa anda un pouco revolucionada estes días, tamén che digo, pero non vou falar mal da miña peluchiña. E con este tipo de vela non probei. Estas velas de igrexa, algunhas son de parafina e outras teñen algo de cera natural mesturada. Entón, eu o que teño é unhos anacos de cera de abella dunha candea que eu xa utilicei. Para ben ser, os puristas dirían que hai que utilizar cera virxe ou cera pura. Eu creo que antiguamente o que se utilizaba nas casas era o que había, que serían fondos de velas, que gardarían porque a cera era, a ver, barata non era. Non? Entón, bueno, despois hai xente que engade que a vela ten que ter un fío fiado de tres a mecha ten que ter 3 fíos e cada fío fiado por unha María virxe e tal. Isto creo que xa vos lo contei algunha vez. Entón, culler, cera, eras ti é dura, Vale, anaco de cera. Conseguirei derreter isto? Me temo que non. Pero bueno, ou así. Non o está de saber.
Igual emocioneime aquí co pedazo de cera, sinceramente. Está comezando a derreter. Vale, vai. Isto marcha, señores. Isto marcha, venga. A tal hora, case todas as velas son de soia para ter cera contundente que darán os cirios largos das procesións. Sí, bueno, os que crían abellas, pois tamén teñen cera. De feito, esta cera ven dunhas persoas que teñen abellas, venden mel nas feiras de artesanía, e eu merqueilles 2 veliñas hai tempo, outra pequerrechiña regalaronma. Bueno, utiliceinas, sí que hai que ter coidado coas velas de cera, porque prenden, son máis seguras as de parafina, apaganse mellor. Creo que puxen moitísima cera. Puxen moita. Non facía falta tanto. Deixadme a pousar aquí un momentiño. Vale, agora quitei o anaco grande un anaco que creo que non iba a dar derretido e agora vou verter a cera na auga fría, vale? E a ver que sai. Vale. Agora, este anaco de cera, que vos lo vou mostrar, se non me incendio, ten esta forma. Algo así, vale? A mí pareceu ao principio unha montaña invertida. Así parece o pucho de Merlín. Eu creo que igual hai que vertelo con máis forza. A ver, enfocas? Vedes? Entón, a forma xeral, pois non sei que vos diría. Despois poderíamos ler as formiñas pequenas que se forman. Por exemplo, eu por aquí vexo, iba a decir como un cangrexo. Un cangrexiño. Como vivo preto do mar, non me extrañaría que foran ondas do mar, pero pareceme que é unha forma moi fácil. Pero sí que ten un pouquiño de forma de peixe, se o miramos así. Vedes? Un peixe. E é como un peixe con un corno así para arriba. Vos que diría, como interpretaríades un peixe con un corno? É un peixe, Eu diría que un peixe, sí. O peixe que coñece os segredos das augas. O peixe que enche as festas para comer. Abundancia mariña. Pode ser que o peixe espada, sí, pero un peixe espada, pero coa espada por arriba, un pouco de forma este peixe espada. Queredes que faga outra formiña? Vamos a probar. Vou deixar, despois subimos as formas ao Facebook. Entón, teño por aquí
A ver, esta cera que está un pouco máis pura. E creo que hai que chimpar a cera con un pouquiño máis de forza. Mola a min isto da ceromancia, eh? E xa vos digo, non serven os coitelos de manteiga. Ai, quedaronme 4 gotiñas, 4 pinguiñas de cera no bol, vale? Unha ten forma de figo ou de cabaza, así como de peregrino. Esta ten forma de floco. Esta é unha gota perfecta. Esta é non, é un pato. É un patico gordecho. Sí, pato gordecho. As emocións son o que requires para crear a espada para combatir no mundo. Moi boa lectura do peixe. Normalmente estas lecturas son un pouco máis literais, pero bueno, é unha boa maneira de interpretalo. Quero dicir, pois, por exemplo, as formas que aparecen na molibdomancia no plomo. Pois se sai un barco é que vas a viaxar, se sai unha flor é que vas casar, se sai, eu que sei, un ovo é que non che vai faltar comida, cousas así. Vedes por que quería eu enfocar coa cámara do móvil? Porque así non era aburrido mentras agardamos a que se derreta a cera. Bueno, mentras tanto, conto vos que, porque non vos lo contei ao principio, dado que 2025 é o arcano do ermitaño, digo, é o ano do ermitaño, porque numerolóxicamente se corresponde co número 9, vos podedes buscar cal é o voso arcano persoal para 2025. Entonces, teríades que sumar a data do voso día de nacemento, a data do mes e 2025, vale? E o resultado que vos dé, se é entre 1 e o 22, porque o tarot ten 22 arcanos maiores, pois nada, buscades aí a correspondencia. Se vos dá un número maior a 22, volvedes a sumar e xa vos vai dar un número reducido que se corresponderá co arcano persoal. Por exemplo, eu, que é o 27 do 12, o meu cumpleanos, pois se sumo 2025, dá como resultado espera, que me está a ferver isto. Dá como resultado 12. E 12 é o arcano do colgado. Estive facendo así un pouco de investigación máis numerolóxica cos anos, coa miña data de nacemento e tal, e decateime de que o ano en que eu nacín tamén era un ano era un arcano, era un arcano idéntico, é dicir, non vos vou a dicir a miña idade, pero bueno, que tamén daba como resultado 12, vale? Entonces, 12 tamén dá 3, é dicir, a emperatriz e o colgado.
Se unha tarde non tedes nada que facer e vos aburrides, podedes facer estes xogos numerolóxicos e pois podedes buscar tamén pois que arcano vos que respondía nalgún ano que pasou algo moi importante na vosa vida ou algo así, non? E intentar mirar se hai algún patrón. Pode ser unha maneira moi interesante de reflexionar un pouco sobre o que queremos, por onde os camiños que percorrimos e todo iso. Bueno, aquí está, cera derretida, Oix, pois chica, non sei como interpretar isto. Ai, quedouse un pouco así. Hai que esperar que enfríe, porque quedou gordecha e está enfriando aínda. Sinceramente, isto parece unha illa, pero non sei que illa porque eu sempre fui moi mala en xeografía. Vale, esta é a forma. Eu diría que é 2 ollos, ou uns anteollos, ou un antifaz. Cuidado coas máscaras. Pero vista así, non sei, tamén me recorda como unha muller preñada, coa cabeza así inclinada mirando o seu bandulliño de preñada. Polo outro lado non vos vou decir que me parece. Xa o decides vos, vale? Este é o que quedou en contacto coa auga. Polo tanto, é o que deberíamos ler, non? E aquí haberán pois máis detalliños. Ai, que me cae auga aquí. Pois hai un globiño, como unha mazá. Hai unha señora con coroa. Sinceramente, ese globiño parece a Copa do Mundo. E visto así, nesta forma, non sei, me parece un proxectil case, como movemento brusco, algo que se lanza, que está lanzado. A Virxe María. Pois non sei, que difícil, non é tan fácil interpretar as formas, Eu creo que como tal é moi creo que como tal é máis fácil, penso, porque como pesa máis, faise máis tridimensional, aínda que ás veces tamén é un pouco plateado, pois non sei que vexo. Desgraciadamente non hai ningún coello. Vexo a cariña dunha é unha tartaruga. Eu creo que é unha tartaruga ou a cariña dunha salamandra acochada. Hai algo, unha salamandra acochada, unha píntega, unha sacabeira, porque dixen salamandra, se aquí sempre dixen sacabeira. Un collarete. No, mira, é un collarete pasando por debaixo dunha pedra e saíndo como ra, pero así asomando só o pescozo. Ou un lagarto. Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Quédome co lagarto. É vos un lagarto, é un reptil.
Sí. Bueno, temos un peixe con corno e un reptil. Saindo do ovo. Ah, sai do ovo, métese por debaixo dunha pedra e saca a cabeza. Iso é o que vexo eu, non? Así que... Reconversión, amigas. Reconversión. Bueno, nacer dun ovo non é, non é unha transformación, pero ese pasar por debaixo e volver sair, esa idea de renacemento, podemos ter aí. Eu vexo que podería ir por aí a historia. Ainda con Narval ese que nos saiu ao principio, non o sei eu. Estamos falando dos xenes. No, pero aquí hai claramente un espermatozoide de cera. A ver, é que as formas alongadas, pois que che van parecer? Pois o que son. En fin, que vos parece isto da ceromancia? Queredes que vos saque a vos unha figuriña? Queredes que vos saque unha carta? Queredes que vos saque outro precepto de outro consello amoroso e compasivo de Kuan Yin? Que queredes? Aproveitade agora. Vou limpar a auga. É o momento de formular a pregunta e escoller o oráculo. ¿No? Preguntas? Suxerencias? Teño o Rider por aquí tamén, se queredes o Rider. Vou a probar a verter a cera directamente desta candea, que creo que non vai servir de nada, pero imos probar. Ah, unha serea. Ah, pois sí, funciona. Pensaba que non funcionaba tan ben con esta candea. Bueno, pois agora xa sabemos que sí. A min váleme todo. Bueno, pero escolle algo. Sácoche unha figuriña de cera. Eu aquí vexo unha serea. Estou moi acuática hoxe. Con velo e todo. O serea, pero algo como máis aéreo, non? Como un espírito. Un espírito antigo. Dos que meten un pouco de medo pola noite. Pero é benéfico, non é dos malos. Igual che mete medo a primeira vez que te atopas con el, pero despois todo guai. Tamén hai un corazonciño por aquí. Mans. A cola ten mans. Mans espectrais, pero ten máis mans. Así tamén pode ser unha orquídea. Mira o aquí se te mal de ollaron. Hacer un poquito esta cera. Vamos limar de fragullas.
As serias en teoría son malos augurios, pero esa non me deu mal rollo, como un espectro que nos ven a dicir algo. Hai que estar atento ao que nos comuniquen os ventos. Está aquí derretendo a cera. Vai, está niso, que estou aquí calada. De novo volvín poñer moita. Non, as mans saen do rabo do ser. É unha cousa extraña. Xa logo está, Vai, A ver, mal de ollaron atais. Bueno, pois según o que sei eu da xenomancia antiga, diríanse que sí. Porque hai moitísimos flocos que non se quedaron unidos, na que no centro hai unha balsa, pero o máis interesante de todo é que aquí hai un pelo. Que probablemente o pelo sexa meu, sí, que probablemente che dirían antigamente que o pelo pertence á persona que te mal de ollou, tamén. Entón, non te preocupes, Tais, imos mirar a formiña que fixo a cera e xa está. Pero hai moitos flocos. É interesante, por que fixo tantos flocos? A ver que formiña hai debaixo. Os flocos que se ven. Quítate floco, quítate floco. Mira, outro corniño. Visto así parece unha seta. Visto así, imos ver. Parece unha vella rezando, todo hai que dicilo. Rezando ou con grelos nas mans, porque aí parece que leva grelos nas mans. De verdade, non me minto, parece unha vella. Mira. Pero tal cual, Súas noites a Moura Bella.
Despois mándoche a foto en detalle para que o vexas, vale? Esa agora non funcionou tan ben con esta candea. Esta auga hai que ter a auga ben fría. Esta auga xa non está tan fría como ao principio. Pero aquí temos unha bota. Unha bota que bota lume, un camiñar rápido. Sí, sí. Tamén parece Snoopy fantasma. Ai, non vos amosei a bota. Esta é a bota. A bota soltando mecha. Este é un camiñar rápido. Vai gastando suela. Bueno, tamén pode ser, tamén pode ser. Eu opina máis así, porque esta non a tirei tanto pensando en ti. Pero mira, pode ser, Tudo pode ser. Hasta pista, totalmente. Bueno, temos 6 figuras de ceromancia. A sexta non volamos 6 porque era moi pequerrechiña e non a iades ver. Subirei vos as fotos a Facebook, aínda que non faga unha interpretación pormenorizada destas ceras. E creo que aquí o directo de Bibliomancia, non vos parece? Creo que tedes que lembrar de novo reconversión, fogar e froitos ás portas. Así que non perdade a perspectiva, seguide o consello de quen sabe máis, compartide o voso saber dende a humildade. A xente que de verdade sabe moito é moi humilde. Os sabios son humildes. Arquetípicamente, porque despois cando te posa a estudiar filósofos que supostamente son sabios, dices, mi madriña querida que ego. Un deles, Schopenhauer, por exemplo, se queríades un exemplo concreto. Entonces, a idea que temos de alguén sabio é de alguén humilde, aínda que iso na vida real non sempre se corresponde. Entón, compartido o vosso saber, porque tamén, cando compartides, recibides o mesmo, non? Entonces, compartir con humildade sempre vas a, creo eu, vas a topar tamén quen che ensine con humildade. Algo que encaixa moito nesta idea de Plutón en Acuario. Creo que en xeral podemos ser optimistas sobre o ano por esta lectura que fixemos. Sobre todo, creo que centrarnos tamén na casa e no fogar, nesa era benévola, nesa era que protexe a Aquiles, esa era que ordena aos deuses, que é soberana, o sea, ser soberanos de nos mesmos implica tamén un traballo de autocoñecemento e de reflexión sobre nós mesmos. E creo que ata aquí, creo que é todo o que podo dicir. Eso, se queredes pasar un bo anaco, facede o de buscar o voso arcano persoal, porque pode ser bastante divertido. Eu pasei un momento bastante entretido esta tarde. Nada, sen máis, moitísimas gracias por estar aquí e moitísimas gracias aos que me vedes en diferido, porque os directos de Bibliomancia teñen a súa pequena repercusión. Pareceme moi curioso que desperte este interés, e a verdade é que eu paso moi ben, supoño que iso tamén se nota. Vémonos próximamente, supoño que o xoves haberá as bravas.
Nada, sen máis, moitas gracias por estar. Vou facer oco por aquí para poñervos a musiquiña de saída. Vedes o fume das candeas e todo.